O camiño da nosa vida, liberdade e igualdade, pasa pola fin do machismo. Moitas mulleres vivimos todos os días un inferno. Non sabemos que facer. A violencia machista aliméntase do noso medo, das nosas incertezas. Temos que actuar, romper as cadeas que nos paralizan. Debemos convencernos de que nada, repetimos, nada xustifica a violencia contra as mulleres. Pero tamén temos que sentir que non estamos soas, que a sociedade está con nós. Camiñando todas xuntas, poderemos dar alento á esperanza dunha sociedade onde a igualdade sexa realidade. Fagámolo porque é urxente. Os datos demostran que se manteñen inalterables as cifras de mulleres asasinadas. No que vai de ano, xa morreron asasinadas 41 mulleres en todo o Estado español. Hai voces que falarán de porcentaxes para minimizar a súa importancia, para rebaixar a traxedia que agocha cada destas mortes. E a pesar de que os datos son elocuentes, nunca representan a realidade de todas as situacións de violencia que sofre a muller. Non aceptemos as voces que nos queren impoñer unha única función reproductora. Non nos entreguemos por obriga e con abnegación ao cuidado de crianzas e maiores como se pretende dende determinados actores da sociedade. Fagamos visibles as violencias contra nós para que estas non queden impunes. Sí, aínda queda moito por facer e non será doado, pero todas xuntas lograremos frear e avanzar nos nosos dereitos. Por iso, unha vez máis, estamos aquí para defender a nosa vida, a nosa liberdade e seguridade, para reivindicarmos a igualdade. Berremos unha vez máis e todas as que sexa necesario. Non á violencia machista, non máis mortas.